Sara é de Santiago de Compostela e leva 7 anos en Hong Kong. Chegou polo traballo do seu marido, pero tamén coa ilusión de vivir unha nova experiencia. Aquí traballa como profesora de español e xa sente este lugar como a súa casa. Con ela sairemos da cidade para ir ata Sai Kung, o pobo mariñeiro onde vive. Subiremos a un barco para coñecer a zona desde o mar e descubriremos algún marisco típico moi diferente ao noso. Hola, Sara. Hola, Perico, que tal? Que tal estás? Ben. Isto de Sai Kung é un pouco como o Milladoiro de Santiago, poderíamos decir? Aquí chamanlle o xardín de atrás de Hong Kong. É, digamos, como unha zona turística, pero tamén como segunda residencia. É unha zona super bonita de montaña, natureza, bueno, para escapar do que é Hong Kong cidade. Isto é o templo de Sai Kung, que é un templo dedicado á deusa patrona dos pescadores, Xin Hao. Podes encontrar templos taoístas, budistas e tamén hai igrexas católicas, protestantes. Cheira todo un pouco a fume. Bueno, o incienso é super importante para eles, é unha maneira de mostrar o seu respeto. Todo este tipo de embarcacións son ou de xente que vive aquí ou recreacionais. Sai Kung tamén é coñecido por excursións de todo tipo, en barco, podes ir ata as praias un pouquiño máis lonxe, podes pasar o día directamente nos barcos, que é unha cosa que fai moitísimo a xente aquí. Aquí en Sai Kung a verdade é que a enerxía é moitísimo máis tranquila. A xente xa leva un ritmo de vida completamente diferente. O día a día en Sai Kung a sensación é de vivir, pois, como vedes, nunha tranquilidade, é moi familiar. Comezou sendo un pobo de pescadores e foi crecendo pouco a pouco, pero aínda podes atopar un montón de opcións para comer bo peixe e bo marisco. Excuse me. Sorry, how much? This is too much. Less. 100, ok. 100 Hong Kong dólares son aproximadamente casi 12 euros, máis ou menos. 12 euros. Sí. E no super canto podría custar iso? Non máis barato, Non máis barato. No. Escollemos ese peixe que non sabemos que peixe é, pero que seguro que grellado sabe genial. Agora mete na bolsa e como fai para dárnolo? Agora verás. Ah, Date. sí señor, Entón, Sacamos o peixe, metemos o carto na rede e exactamente. xa está. Entendo que é algo típico da xente desta vila, vir mercar por aquí. Sí. Ei, está vivo, ainda Total. máis fresco non pode estar, É peixería e restaurante, entón. Exactamente. Ten as dúas cousas, e ti colles aquí o que queres e aí cho preparan. E cómelo xa Exactamente. na mesa. Son tan grandes todos os mariscos que ata parecen de mentira. Mira pa aí. Ti mira o tamaño das ameixas, Está Increíble. mínimo 4 persoas para compartir. Sí. As bodas en Hong Kong levan unha ameixa. Pero botan auga, Oh. Para cantas persoas dará unha desas? 10 people. 10 people. 10 persoas para ben comedoras, Oh. Okay, yeah, I did. Ah, sí? Oye, Veña, Perico. say to camera, okay? La actitude galega non andamos con tonterías, Xa que había tanto barco en Sai Kung, fomos dar unha volta para coñecer este mar cheo de illas. A ver se non se marea ninguén. E a ver que pasa. Esta xente probablemente o que está facendo é ir á praia que está aí. Aquí a verdade é que a praia non a disfrutan como a nos. Para eles ir á praia é máis unha cuestión de facer unha actividade, por exemplo, kayaking, o stand-up paddle, snorkel. O sea, o tomar o sol a Bartola, eso non entende, non? Non. Cando pensamos
En Hong Kong véñenos á cabeza os edificios grandes que vemos por todos os lados, pero Hong Kong realmente é moi verde. Hong Kong é 70% verde. Respétase moitísimo as zoas naturais. A raíz da erupción volcánica, fai millóns de anos, hai este tipo de formación rocosa tan particular. Iso é unha das cousas máis típicas. Vir no barquiño e ver como a erupción do volcán fixo este tipo de escultura nas pedras. Pensei que non chegábamos, vaya mareo, Sí! Sí. Para rematar o día de camiño á casa de Sara, demos cun animal moi galego. Vacas, aquí no medio de Hong Kong. Pois sí. Como se explica isto? Pois as vacas son as nosas veciñas, basicamente. Viven no medio da vila, podes encontralas prácticamente en calquer lado. É dicir, non están só no parque, senón que se moven por todos os lados. Sí, elas móvense libremente por todas partes. Hola! Que tal? Hola. Hola. Pois tedes un piso ben chulo, Sara? Non nos podemos queixar. Para ser Hong Kong é grande. Podemos ir camiñando a todas partes, non temos que coller o coche. E un piso así, nesta localización, en que prezos pode estar? Nos pagamos tamén porque estamos en Sai Kung Centro, uns 2.000 e pico euros. 2.000 e pico euros? Sí. Tendo en conta como son os prezos da vivenda aquí, está ben, non? Ou moi ben? Está ben. Primeira liña de praia non, liña cero xa directamente, Total. Supoño que vivindo como vivides de ben e tan tranquilos e tan nun sitio tan bonito, non sei se tedes pensado volver a Galicia. Agora mesmo non. Pensamos que a conciliación familiar é mellor aquí. Podemos pasar máis tempo coas nenas, ambos. E ademais o tema de que as nenas aprendan inglés, que aprendan chino, pensamos que darlles unha oportunidade de cara á vida e aprendizaxe pois boísimas. Con todo, algo un pouquiño botalas de menos Santiago, non? Moitísimo, moitísimo. É bastante difícil para min viaxar a Santiago porque despois a volta sempre o paso bastante mal. Teño moita morriña. Aproveito para mandar un bico moi forte á familia, aos amigos. Bueno, aquí os esperamos. Temos moitas ganas de veros aquí en Sai Kung. Ata Chao, pronto. chao. Se falamos de gastronomía entre Santiago de Compostela e Hong Kong, cal prefires? Ale Santiago, sin ningunha duda. E os prezos onde están mellor? Santiago tamén. E en canto a festa, De Santiago tamén. onde é máis hospitalaria a xente? Ai, Santiago tamén. Porque a xente de Hong Kong é simpática e agradable, pero é máis ben correcta, non é tan cercana ou aberta como a nós. Con que humor quedas? O de Santiago. A barreira do idioma non me permite reírme igual que en Santiago. E que clima escolles? Depende, mitad e mitad. Inverno Hong Kong, verán Santiago.